Parece ser que o título que se espera que eu falase hoxe aquí é o Reino Medieval de Galicia. Supoño que eso dará pé para pensar que vou a contar a historia do Reino Medieval de Galicia, por tanto que vou a soltar un tremendo tostón sobre a Idade Media, mil anos, contando o que acontece nese período. Sin embargo, eu pensei que podría ser moito máis interesante explicar que aconteceu non exactamente co Reino Medieval de Galicia, sino coa historia ou coa historiografía do Reino Medieval de Galicia. Porque, e ven moi a conto precisamente da estrutura desta sesión de hoxe, eu creo que, seguramente, por moito repetir algunhas cousas, posiblemente non chaman a atención debidamente. E, sin embargo, mesmo despois de escoitar a lección da profesora Mercedes Brea, pois non hai dúbida ninguna que, sabendo cal foi o desenvolvemento da lírica medieval, e non só da lírica medieval galega, senón mesmo da literatura en xeral que se está a producir en Galicia pois, desde o século XII, primeramente en latín, e despois a literatura propiamente escrita en galego, ou como tamén, recollendo as palabras da presentadora da existencia dun monumento como é a Catedral de Santiago, que sin dúbida, pois, non sei se será excesivo decir que é o mellor monumento do románico existente, mas sí que non hai dúbida ninguna de que no momento que se dixe ese templo, no século XI, século XII, naqueles momentos vai a constituir o edificio máis grandioso de Europa Occidental. Ata que se empecen a facer as grandes catedrais góticas, non haberá outro edificio semellante á Catedral de Santiago, que só podía ser superado por Santa Sofía de Constantinopla noutro ambiente xa, absolutamente distinto da cristiandade latina occidental. Así pois, e sobre todo no momento de gran floración dos séculos XII e XIII, o que acostumamos a denominar plena Idade Media, neses momentos é evidente, percíbese desde todas as perspectivas desde que se observe, que Galicia ten un lugar central, mesmo estando situada xeográficamente no mesmo lugar que estamos e que se diga que somos un pouco marginal, tiña, non obstante, naquele momento, unha posición central na Europa. O camiño, a ruta xacobea se nos unían na Europa, a toda Europa, mas todos confluían nunha peregrinase, nunha viaxe a Santiago, e desde o punto de vista cultural, desde o punto de vista arquitectónico, escultórico, desde o punto de vista literario, Galicia ten unha posición central. Pois ben, a pouco que reflexionemos, se agora establecemos as coordenadas históricas nas que se ten que situar Galicia medieval, parece que se produce unha situación paradóxica, hai un paradoxo, e o seguinte: cal é o soporte do gran florecimento cultural que se está producindo en Galicia no século XI, XII, XIII? Cal é o soporte político? Sempre se nos explica que Galicia é un territorio, e tense dito moitas veces, un territorio marxinal da monarquía asturiana ou da monarquía asturiana-leonesa. Cando se fala de Asturias e de León, a situación pode ser máis chocante, pero cando se fala do reino de Asturias, sí que o é necesariamente. Un territorio marxinal, mesmo se di que onde as pautas culturais propias daqueles momentos de formación feudal non están absolutamente desenvoltas en comparación con outros lugares, un territorio marxinal, e que, desde o punto de vista político, e que, sin embargo, desde o punto de vista cultural, non é marxinal, sino que é central. Creo que tanto se repetiu este esquema tópico que xa nos non reflexionamos en que, de ser así, a situación é dificilmente explicable, porque non habría parangón na historia mundial. Sería moi difícil atopar un lugar no mundo que, sendo marxinal políticamente, que non residindo na mesma os resortes do poder, que, sin embargo, marcase a pauta e fose a vanguarda cultural, e que aínda, ata o século XV prácticamente, ou ata as posibilidades do século XV, era recoñecible que a literatura soíase escribir en galego, dicía o Marqués de Santillán, que os que querían trobar e os que querían elaborar literatura facían en galego. Como é posible que o galego ocupase aquel lugar, que a literatura galega se desenvolvese,
e que, sin embargo, Galicia fose un lugar marginal. Esta é a paradoxa de que eu quero partir, no principio, e retomaremos-la ao final. Vamos a dar dous apuntes, non podemos entrar en profundidade por falta de tempo. Vamos a dar dous apuntes simplemente de que estamos falando en realidade, cal é o deseño político que ten a Galicia medieval. Naturalmente, temos que cambiar por completo a perspectiva desde que nos observamos aquela realidade histórica, notablemente distinta da de hoxe, e tamén a terminoloxía. Cando nos falamos de Galicia actualmente, estamos falando da comunidade autónoma de 4 provincias. Obviamente, cando nos falemos da Galicia histórica, do que se entendía por Galicia, no seu momento, estamos falando dun territorio moi distinto que merece explicación. E dai ese mapa que se ve, que estamos observando, que naturalmente parece un mapa maximalista e nos pode deixar completamente desorientados. As referencias cronísticas e, en xeral, documentais que temos do século VIII, do século IX, X, son escasas. A partir do século X, a documentación aumenta, enriquecese, a momento de gran expansión en todos os sentidos, isto de fortalecimento dos aparellos políticos estatais, e isto vai que se produza moita máis documentación. Non obstante, a pesar de que desde o século X, sobre todo no século XII e XIII, a documentación é xa abundosa, as referencias son escasas, mas non deixan lugar a dúbidas, e isto o recoñecen mesmo os creadores, vamos a dicirlo así, da historia oficialmente recoñecida. Eles mismos son conscientes, como pensando en Sánchez Albornoz, por exemplo, ou en La Fuente, despois un pouco máis sobre todo La Fuente, identificaremos mellor. Repito que estes dous homes, a historia publicada por La Fuente a mediados do século XIX, e toda a producción histórica de Sánchez Albornoz a mediados do século XX, establecen as pautas do que é o medievalismo actual, digamos, oficial. Medievalismo que se explica e que se retransmite a través dos programas escolares a todos os niveles. É un medievalismo que establece efectivamente que o espacio político existente na península na Edad Media é o que primeiro se denomina Reino de Asturias, despois Reino de León, e de aí enlaza directamente co chamado Reino de Castela, que o rei católico se vai transformando en España. Ben, mesmo a pesar de que este esquema político, esta secuencia que enlazaría máis atrás cos visigodos, está creada por estes historiadores, eles saben, son conscientes, porque coñecen moi ben as fontes cos que traballan, e ten, desde logo, unha honradez intelectual, a pé de página, nas súas respectivas produccións historiográficas, recoñecen que, ven sendo un acordo, chamarlle Reino de Asturias ou Reino de León ese espazo, porque, en realidad, en a Edade Media, ese territorio era coñecido como de Galicia. É dicir, as crónicas musulmanas elaboradas xa no século X, por exemplo, cando falan do territorio cristián do occidente peninsular, non lle chaman Asturias, non lle chaman León, sino que lle chaman Galicia. Os reis son denominados reis de Galicia, ou bens, despois porque reis en Asturias, ou mellor ainda reis en Oviedo, reis en León, o estado, o territorio, lle dese o nome de Galicia. E mesmo as crónicas cristiás que se elaboran a partir de finais do século IX, tamén, cando se teñen campeño de denominar o territorio, chamante Galicia. E, desde logo, fora da península, mellor dito, fora do territorio de Galicia, non só fora da península, desde Arándalos, mas tamén desde Italia, desde Cortrapal, ou desde Francia, a Francia Carolingia, por exemplo, pois, cando se quere facer referencia a este espazo cristiano na zona noroccidental da península, vai ser denominada Galicia. Isto deu lugar a moitos equívocos, naturalmente. Pensemos que cando un papa medieval mandaba un enviado a tomar contacto coas igrexas peninsulares, se o mandaba a España, en realidade, chamaría a nosa atención comprobar que ese nuncio papal non ia a Santiago, sino que iba mellor a Toledo ou a Córdoba, que era un territorio musulmán. Por que? Pois porque o territorio que se domina España durante o século 8, 9, 10, 11, 12 inclusive, o territorio que se domina España identifica-se co territorio que nos máis ben denominamos Califato de Córdoba ou Al-Ándalus. Eso é o que propiamente se denomina España. E cando se mandaba un nuncio
a Santiago de Compostela non era justamente o que se enviaba a España. Isto ten despistado moito a historiografía ao comprobar que enviados papais ou que arcebispos que teñen xurisdicción sobre o territorio denominado España, resulta que non van a ter sobre Santiago de Compostela, non van a ter, por exemplo, sobre Braga tampouco. A explicación que se xera esta, pero naturalmente temos que cambiar o esquema que temos traballando e entender que o territorio políticamente denominado Galicia era ese enorme territorio que abarca toda, prácticamente o cuarto noroccidental da Península Ibérica e non únicamente o que hoxe é Galicia. De tal maneira que a altura do século 8, 9, 10, no século 10, por exemplo, cando nos dibuixa un mapa o propio Lafuente, na súa gran historia de España que publica a mediados do século 19, elabora un mapa e nos presenta cal é a situación da península no século 10. E no século realmente se distinguen dous grandes espazos políticos. Un enorme, que abarca a maior parte da península, que é o territorio musulmán dependente de Córdoba, e outro que máis ou menos ven sendo este, desde as proximidades de Lisboa ata os Pirineos, que é o territorio cristián. O problema é que á altura do século XIX xurde o problema de como denominar a ese territorio que as fontes medievais denominan Galicia, porque á altura do século XIX estás construindo a historia desde parámetros completamente distintos. E entón, moi interesante ver que o que fai la fuente nese mapa e é que, mantendo a denominación que as fontes naquele momento tiñan para Galicia, pon sobre o territorio, pon o nome das fontes musulmanas, por exemplo, que era Galicia, pero a hora de facer unha traducción non traduce Galicia por Galicia, sino que traduce Galicia por León. Xa explicaremos inmediatamente, e desto non me quero concentrar, cales son as razóns que motivan a desaparición de Galicia da historia medieval e como se vai producir esa curiosa anécdota en que vai ser sustituído o nome do todo polo nome da parte. Como é posible que un territorio que é coñecido co nome de Galicia vai ser denominado Asturias, cando evidentemente Asturias non entende unha parte de Galicia. Este é a Galicia de que temos que falar. Ese é o reino de Galicia, ainda que naturalmente, o a Galaeque, se se quere chamar, a traducción é perfectamente lícita, traducir Galaeque por Galicia é perfectamente lícito. Se falamos de Galaeque, entón podemos especificar e explicar un poquinho máis en profundidade o sentido que ten este dibuixo, este territorio. É evidente que dentro do que políticamente se denomina Galicia, hai territorios que son galegos e territorios que non son galegos ou que non son galaicos. É dicir, o País Vasco non era Galicia, obviamente, o mesmo territorio ao sur do río Douro, en Portugal, con ser Portugal, non era tampouco Galicia. Aquí están operando, con moita forza, manténdose os esquemas clásicos. O esquema clásico é o elaborado pola división de Baixo Imperial en Roma, que establece que vai haber unha provincia denominada Galaequia. Un territorio peninsular, hai unha división de provincias e crease unha provincia que é Galaequia. Digamos de paso, como comentario un pouco a marxen, que o que en cambio nunca existiu, a pesar de que a historia se falta de repetilo, foi unha provincia denominada Hispania. A famosa provincia romana de Hispania non existiu nunca, nunca unha provincia chamada Hispania. A provincia de Galaequia sí que existiu. Ben, a provincia de Galaequia, posiblemente polo leste, enrozaba o País Vasco. Castela, o que logo será Castela, estaría incluído na provincia de Galaequia. Pero polo sur non pasaba do río Douro. De tal maneira que o territorio norte do río Douro si é Galaequia, pero o territorio sur do río Douro non é Galaequia, sino que é Castela. No século V, cando se constituen o reino suevo, os suevos establecense na provincia romana de Galaequia. Fundan un reino en Galicia, na provincia de Galaequia. Pero, aproveitando un baleiro de poder, a mediados do século V, estenden os seus dominios ata as proximidades de Lisboa, ata cerca de Santarém, aproximadamente, pois, ata Figueira do Foz, por aí estaría a liña fronteriza. Os xeógrafos musulmanes do século X nos dicen que Lisboa e Santarém pertencen al Andalus, pero que desaparecen.